Tes Loburedo a piques de reventar. E que queres que faga eu? O que está claro é que don Crisanto non está ben. Non, a don Horacio tampouco. Onde se meteu ese Barrabás? Sindo non toques isto, sindo non fagas aquilo. Nin tocala. Entón que carallo fago? Afortunada a muller que te leve. Que eu non a toquei. Ai non, ai non. Ai si, sí. Ainda hai que falar co pai da rapaza. Anda aí, festa rachada. Este deu un aire. Deixo-me levar polo demo. Ala, vai pola sombra, si? Sí? Eso ten que ser cousa do mal bicho que é. Ala, pecador. Que non tes corazón. Pobre xindiño, deu-me tanta pena. Un día vais me acabar a paciencia e vas saber con quen estás casada. Crisanto é unha das túas ovellas, máis ben un carneiro. E o que queres é librarte de min. Maldanado. Por que te o digas? Non lle dá vergonza. Pois non, porque teño fame. A mi negra. Pois entón, haberá que pasar o plan B. Na miña vida vin unha recuperación igual. Ou foi o descanso ou agua das burbas. Ah, e acabaron. Che reventaré o tío os miolos, delincuente. O Crisanto, home. Para que aprendas a non roubar en sagrado. Para que dices roubar? O inferno xa non hai quen te salve. Pero os pecados quito xo seu a ti a boinazos. Socorro! Me quitan de tecido, home. Crisanto, home, que es pai? Vale. Don Horacio, deu un aire deses que o chochean. E a mí non me faltas. Eu non estou roubando, home. Vase pasar Cristina. Tranquilícese, deixa ese país. A mí non me empurras. Dígolle que se está vendo, don Crisanto. Se mangante vai no roubar así de presidencia. Miñato non está roubando nada. E non con estes ollos. E dalle que revira. Mandei a levar eu, cumpre ordes miñas. Iso, que eu sou moi mandadiño. Que lle mandaxe levar ti? Non lle vendería la sede presidencial a ese túzago. Pero que está dicindo? Me mandei a levar ao local social para que Maite lle faga unha aposta a punto. Aposta a punto que era Miñato. Ja! ¡Que me dera! A sede, home, a sede, don Crisanto, por amor de Deus, para restaurala. Hai que limpar a madeira a fondo, darlle unha capa de barniz. Con darlle con trapo a bota. E iso podese facer aquí. Fai falta algo máis que un trapo. O paso do tempo non perdoa e a sede ten moitos anos. Que manía tedes con xubilar as cousas vellas? Xubilalas non, limpalas. Malas. Vostede tamén se lava, home, ou non se lava? Lavar, vou te lavar eu a ti, pero con sosa cáustica. Non vale xa da discusión, home! Ti está decarado, anda, fai un pouco favor. Esa sede leva comigo media vida, oístes? Está perfectamente, o mesmo camiño. Don Crisanto, onde vai? Don Crisanto, é polo terceiro centenario da igrexa de Santo Antonio. E logo que? Levo a sede ou non a levo? Don Crisanto. Ay, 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 ay. Deixa de fozar, que me doe. Xa logo acaba, don Crisanto. Aguante, veña, aguante. É unha escordadura. Menos mal que non rompeu nada. Ve, nun par de días xa está correndo outra vez por aí. Correr xa non corría antes. Vai rañala contra un toxo castrón. É a mesma perna na que tivo o ataque de gota. E a recuperación vai ser algo máis lenta. Ai, señor, por que me mandarás esta cruz? Ninguén lle mandou mover a sede presidencial, don Crisanto. Quixen a poñer no seu sitio. Se ti non lle dixeras a Miñato que a movese non pasaba nada. Pois que non rompeu foi vostede. Deixou unha bonita do Horacio. E ti non remataste xa? Teño que vendarlle o pé. E procure non movelo moito se non quere quedar coxo para a vida. Total, pro que me queda. Don Crisanto, non fale desa maneira, home. Xa verá, cando cheguemos á súa casa, voulle preparar un caldo que lle vai levantar o ánimo. Verá. Non pode quedar aquí. Non pode moverse moito. E ademais así estaría máis controlado. Nin que fose un neno pequeno. Non é mala idea, non, don Horacio? Sí, sí, claro, está na súa casa, don Crisanto. Ai, Deus. Thank you.
Para que un vaso reborde só fan falta pingas. Unha a unha, pequeniñas e transparentes, parecen inofensivas. E o xuntarse, cando sacan toda a forza que levan escondida. E o xuntarse, cando nos poden asolagar a todos. Entón que? Como foi a primeira noite de Don Crisanto na reitora? Ai, Xesús, é tan mal foi, logo. Non paro de chamarme en toda a noite. Creo que non dormí ninguna hora seguida, Amelia. Que se un vaso de auga, que se unha almofada, que se outra manta. Tenho a súa voz aquí, metida na cabeza, dicindo o meu nome, unha e outra vez. Horacio! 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 Non se preocupe, que xa vou eu. De verdade non lle importa, Amelia. Que me vai importar? Xa verá como lle poño as cousas moi clariñas. Vai moir, xa verá. Horacio! Xa vou, Don Crisanto. Xa vou. E por que non descansan un pouco aí? Non, o mellor non parar até chegar á mesa. Sabes que estive pensando na sede presidencial. Xa sabemos que a rompeu vostede, pero tampouco é cuestión de darte máis voltas, home. Non calarás, Ubera. Pois verás, Horacio, estive pensando que ben podías pasarlle a factura do arranxo ao bispado. O bispo xa ten bastantes cousas das que pensa. Pois por iso mesmo, unha sede máis ou menos non a notar. Pero dígolle que non, a sede cousa miña, e non quero ter unha discusión por iso. A ver, apóyese en min, Don Crisanto, viña. Como apóyese na mesa, poña algo da súa parte. Non, se ti por coñer o trevello, eso al deixarte que... Ai, diga. Quén? Ay, isto sí que unha sorpresa. Non, muller, boa, claro que boa. Iria. Como que estás aquí? Onde? Chegando a Santo Antonio de Louredo. Non, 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 claro que isto... Non digas iso, por suposto que podemos vernos. Pois, na igrexa. Mira, antes de entrar na... Quén é? Contraio, que non me podo mover. Shhh, que non se lle entende. Vémonos aí dentro dunha hora. Sí, sí, claro que sí. De acordo, veña, ata agora. Don Horacio, magdalenas ou galletas? Eu quero das dúas. Miñato, de verdade, agora non te podo atender, estou moi ocupado. Don Horacio, se quere que lle leve a sede a Maite, hai que renegociar o prezo. Como dís? Pero o prezo xa está pactado, non? 20 euros. Iso era antes de saber que era un chollo perigoso. Mire como quedou Don Crisanto. Miñato, por favor, non me marees. Maite, Maite. 200 euros. Por 200 euros levo a sede a Maite. O que? Pero ti estás tolo. Vale, se non lle parece xusto, falámolo, eh? Eu teño todo o día. Non, deixes aí. Miña, está ben. 200 euros, ala, ala. Agora, o que te leo foi vostede. Era iso o que pedías. Si, sí, home, pero para empezar, de gola, hai que ralear, home. Miñato, por amor de Deus, non teño tempo para ralear, así que collía sede que se xa daría os cartos. Ah, non, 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 pois así non, non, así non hai trato, non, así non quero. Podes saber cal é o problema. A ver, don Horacio, son un traballador honrado, non son ningún ladrón. E o prezo que se dá de saída, ese prezo sempre é un roubo. Non podo aceptalo. Está ben, está ben. 20 euros. Ai, home, xa lle dixen que iso non era bondo. A ver, que me dice, lle digo eu, 180. Feito. Ainda non, don Horacio, home, por favor. Ten que vostede dicir, non sei, 30. 30 euros. Ah, que negociador máis duro me saigo, 150 non lleváis un peso. Hola, pode ser. Claro que se pode, niña, non se vai poder. Non hai parte que se resiste a gamoza guapa. Horacio.
mira, tía, que viña tanto apuro, Chamonme Ramón, miñato para que necesites y hasta donde ocurra no llegue. Miñato, miña, ahora, por eso es H. Pero estamos demasiado, don Horacio. Sí. Ni para ti ni para mí. Douche 100 euros, pero le vaya a ser la maite ahora mismo. Pero igual ella necesita algo de mí. ¿Cómo te llamas, por cierto? Adiós, miñato. Adiós. Non intentes movela, maitiña. Pesa o que non está escrito. O certo é que eu nunca ia moito a misa, pero tampouco lembraba tan grande, eh? Iso é porque normalmente ten un cura sentado enriba e non lleves máis que as beiras. E será. E que? Vas poder amañar lo que estragou o vello? Home, intentar ino, pero e que ademais necesita unha limpeza profunda, eh, miñato? Mete ya unha presión e forrasto. Sí. E tamén un cepillo de arame. Ai, hai que ter moitísimo cuidado porque, mira, a madeira non está ben conservada, ves? Si sí que estás ben conservada, que parece que vives nun bote de formol. Pois, Guida, non vai a ser que quedes inconsciente cos efluvios, Mira, e pra cando quere isto, don Horacio? Voy, tomo, con calma. Dame que o cura vai ter a cabeza ocupada en outra cousa. Ai, vale, a limpar. Todos os meus respetos, ilustrísima. Pero creo que a restauración da sede debería ir por conta do bispado. Que santo. Non podemos facernos cargo de todas as incidencias que se producen nas igrexas da diócese. Non, pero se eu non lle dixen que se encargara de todas. Só danos a sede presidencial, monseñor. Pois igual a debeste solicitar antes de mandala a restaurar. Que santo. Mire, ilustrísima, non vai a pensar que somos os dirichos. Pero que esta parroquia é moi pequena. Pois tedes que administrarvos segundo as vosas posibilidades. Non me podería dicir polo menos que o vai pensar. Xa está pensado. Teño que deixarte. Cóidate, Crisanto. E dalle un saúdo a Horacio. Ilustri! Este demo sempre fai igual. Ai! Ui! Isto que... Que non me falaches de ningún problema coa estrada de Ferrans. Estabe chamando mentireiro. Bueno, pois mira, se hai algún problema coa estrada de Ferrans, collese a maña, lo que preso cobras todos os meses do concello, cona. A min que alguén me explique por que teño que aturar o imán parvo da miña muller. Anda, anda, que tamén che dá moitas alegrías. Sí, escacho coa risa na súa cara. Que tes aquí un fantasma? No, é pro curso de restauración. Moi ben, moi ben. Mais desa clase non rematara? Sí, pero é que verás, como tivo tanto éxito e a xente quedou tan pero tan contenta, dixen eu pra min, maitiña, e por que non volves a facer o curso? E aquí me tes restaurando. A próxima vez que queira repetir unha clase, primeiro pasas un informe, entendido? Un informe, sí. Mañá mesmo telo na mesa. En Mozambique ten que haber moitos monos, non? Sí, pero ese subiu meu hombro de repente, non contaba con él. Te agarrarías moitísimo, claro, non, Laura, aí, Bernardo, en África. Non a todos. O peor é que acababa de chegar coa ONG e estaba diante todas as mulleres da comunidade. Pasei unha vergonza. Non sabe a envexa que me das. Porque nun lugar de África me coñezan como aquí estén pánicos monos. Porque este veche sale en África. E porque intentas que a vida dos demais sexa mellor. Ti fas algo parecido, non? Que foi iso? Non quero saber. Ay, señor. ¿Tú qué siento? Cuidado. Ay. No, sube. Cuidado. Pero ¿cómo fue ahí? A ver. Quédate junto a nosotros, que la tarde está cayendo.
Y sin ti a nuestro no. ¡Moncha! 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 ¿Qué? ¿Qué carajo? No me diseches que hayas cambiado la decoración. ¡Qué gracia! Estoy limpando a merda que deis al estí, Josito. Pues deis a promestar de qué hora de comer. Ven. Te miro. Eu bastante chollo teño aquí como para ponerme a cociñar. Eu que como ácaros. Te miro lo metires do aire, ¿eh? Se te esfame, vas a de Lidia. Esto no es mi casa. Pues ayúdame a limpar, porco. Vale, vale. Muy bobar. Ni que fósemos ricos, ¿eh? ¡Eh, no tires con nada! Así duro las cosas. Alégrome de que no lle pasase nada antes. Me tengo un susto tremendo. Algunos empezamos a facernos. Pues estoy perfectamente. Qué bien. Duque Santo, atenda al aparato, hombre. ¿Eh? Que remate de una vez, se quiere sobre mesa. Ah, hombre, ya. Pero no pretenderás que me atragoe. Ay, don Horacio, qué despiste tan grande. ¿Y luego qué pasó, Amelia? Que no hay café. Pero mientras comen o flan, achego más de envidia, ¿eh? Esto tengo una pinta bárbara, ¿sí, Rusia? Claro, Laura, adiante. Amelia. Ah. O café. Ay, sí, es verdad. Sí. Voy ahora, ¿eh? Hala, hasta ahora. Así que vos los dos fostes mozos. ¿Cómo que mozos? ¿Mozos de qué? ¿Mozos de qué? Mozos de collerse da man, como facíamos nos. Os mozos como Deus manda collen algo máis que a man, sin do. Un respeto que estás falando do cura, Sonny Crockett. A ver, eles saían xuntos antes de que don Horacio se metese no seminario. Ah, ¿eh? É certo que tamén tengo pelo roxo. Roxo puro. A fixación con Iria se lle viña de atrás. Con Iria non tivo nada, oiches. Algo tivo, Amelia, que o vimos todos. A ver, Lidia, ti non lle dicías que respetase ao señor cura? Pois fai ti o mesmo, fai o favor. Ti sabes a que veo esa rapaz. En realidad esta non é unha visita sen máis. É que vou casar. Así que buscaches outro mozo. É cooperante, como a min. Traballa en Médicos Sen Fronteiras e acaba de volver de Ruanda. ¿Ruanda? Estivo ali os dos últimos anos. Mira ti. Con tantos países que hai en África, e a todos lles chama Ruanda. E digo eu que esa rapaza, o mellor... E por que non deixades o tema? Sácachelo ti. O mellor extraña don Horacio. E ela entón volve para ver se o enganche outra vez. O mellor non sabe que é cura. E por iso foi buscar a parroquia, non sinto? Que é aí? Igual a mandou Suso, o tío de don Horacio, que ataca outra vez para ver se consigue que o sobrillo colgue os hábitos. A rapaza veu de visita e morro o conto. E aquí che quedan os cartos do café. Ala, a logo. A logo. Se averiguas algo máis, ven nolo contar. En realidad se te vin visitar, Horacio. Foi para pedirche algo. Algo que é moi importante para mí. Claro, te dirás. A ver, é polo da boda. Eu levo bastante tempo fora. E estive no pensando... Os papéis tenos que pedir na túa parroquia. Xa... Queres que te axude cos papéis? Non, non. Quero que oficies ti a cerimonia. Quero que me cases, Horacio. Esperta, Horacio. Ella, por favor, se non escoitamos con atención, non facemos nada. E máis hoxe, que somos moitos. Pero un momentinho, Horacio, que perdín a página. Entón que? A rapaza é onde para? A casa rural, le quere descalar. Pero entón, por que non quedou aquí? Non teria onde meterse. Ti que sabes, indo? Sei contar, e non teñen cuartos para todos. Pode convidado estarme don Crisanto. Pois logo don Horacio puidelle facer sitio na súa cama polos bellos tempos. Por favor, insisto, escoitemos en silencio, sí? Don Crisanto, veña, siga cando queira.
Muy ben. Iamos por cando San Paulo di: Deus non consentirá que teñades tentacións superiores ás vosas forzas. De tentacións hai moito da morancia. Sobre todo se son rollos. A ver. Caladiñas, e prestad atención, que despois penso preguntarvos. E coa tentación, Deus a vos dar tamén os medios para sair dela. Acabar, amor. A casa rural, pois collo pura. Sí, e foi Deus quen lle pasou o número. Don Crisanto, é porque non cambiamos de lectura, parecelle. Esta é a propia para Coresma. Discúlpeme un momento. Veña, vostedes sigan, sigan. O mellor é mofa. Non encirres. Pero mellor é. Quedou vos claro de San Paulo, si ou non? Sí, don Crisanto. Pero onde ides? Hola, Maite. Que tal? Non virás a lectura da Biblia? Non, quite. Eu quería comentarlle algo sobre o asento que me mandou restaurar. A sede? E que pasou esta mañanada? Non, iso ten amaño. É que descubrí unha inscripción na parte de arriba. Me digas, é que pon? Mosteiro de Moncero. E despois pon tamén unha data e números romanos. Non lle parece raro? Sí, claro, un pouco, non entendo o nome. A mí non se me vai da cabeza que podría ser roubado. Vete, a como van roubar as sedes dunha igrexa para metelas noutra? Pois aquela non entendo por que pon Monfero en un Louredo, Vostede sabe de onde saíron? O que xa te di que leva aquí toda a vida, pero intentaré descubrir algo máis. Xa me contara por que o que non quero, don Horacio, estar metida nun delito ilegal, Entón non o queira, veña, vete, moito detrás, Tranquila. Non estarían escuitando? Non. Estábamos comprobando ben que limpa Amelia. Moi ben, Amelia, Don Horacio, tiña que abrir con máis forza a porta, sabe? Que así ian comprobar o ben que limpo chan. Maite, é ese o corpo do delito? Non hai delito ningún mentres non se demostre o contrario, Lidia. Don Crisanto di que as sedes foron un regalo do pai de Delmiro. Ah, pois ese roubar sabía. Bo capital fixo mentres foi alcalde. De quen pensas que aprendeu o fillo? Delmiro non rouba, que mancha non lle deixa. Sí. Fillo de porco marrán seguro. Ai, pensa a porcona que todos son como a ela. Como vai aí cos os chapas? Xa está ben. Ademais, o bispado aínda non se pronunciou sobre a orixe das sedes, así que non faledes de roubo porque é facer suposicións absurdas. Pero si fuches ti a primeira en desconfiar. Ou quen lle foi co conto o cura? Agora imos te la culpa a demais. Ai, señor. Na boca de todos estamos. De todos. Que conste que eu non oín nada. Porque falan as nosas costas. Eu coñezos. Sei ben como fan. Porque es igualiña que a eles. Mira, Delmiro, non me quentes, A culpa do teu pai por andar roubando nos mosteiros. Pois non sei cal é o problema. Home, así sen matarse moito, a min ocorrese me irrupción en terreo sagrado, apropiación indebida, atentado contra un ben cultural e artístico... Quieto aí, Joseto. O atentado que pague don Crisanto, que foi o que rompeu o sofá. Sede presidencial. Non é onde poñen o cu os corpos. Pois logo conta como sofá. A ver que faz pra mañalo, Delmiro. A ver que faz. Mira, moncha, a miña vida sempre foi unha loita continua entre o mínimo respeto que todo fillo lle debe ao seu proxenitor e o profundo noxo que me provocaba a ideoloxía do meu pai. Ai, xa estamos con todo de sempre. Non, de sempre non, moncha. Eu son fun e serei un revolucionario. Meu pai encarnaba o que eu sempre odiei nesta vida. Pero por unha vez estou orgulloso dunha das súas accións. Pero este home que di? Meteulle la dobrada aos corvos, como a un señor. E aínda estarás orgulloso. Está, que ben o coñezo. Vos non o podedes entender, porque o raña sempre cagastes por vos. Por nós e por calquera outro, alcalde. Ou xa non te acordas que papá non vos quixo pagar a boda? Cala a boca, Josito! Tivo que pagar a él. E ti,
Xa estás facendo que sei xa para limpar a memoria do teu pai. Non, moncha, de limpar sabes máis ti. Xa acabaches co salón. Que? Vaille botar o sermón a fregona. Ola, monseñor, son Horacio. Chamo mal momento. Non, non, claro que non. Dime, como che vai? Non sei moi ben, é que temos un pequeno problema coas sedes presidenciais da igrexa. Outra vez con iso? Como que outra vez? Xa lle dixen a Crisanto que o bispado non se pode facer cargo da restauración. Así que a don Crisanto. Horacio, non podedes chamar a pedir cartos cada vez que tedes un imprevisto. Si, si, iso xa sei, monseñor. A cuestión é que... A cuestión é que é posible que sexan roubadas. Roubadas de onde? Do mosteiro de Monferro. Horacio, que me estás contando? Xa sei que parece increíble, pero é que xa descubrimos unha inscripción e a non ser que fosen unha doazón do mosteiro a parroquia. Se fose así, ten que haber constancia en algún documento. Vou facer unhas chamadas, a ver se aclaramos algo. Moi ben, de acordo, monseñor. E mentres tanto, tede paciencia. Xa sei o impulsivos que poden chegar a ser os teus fregueses. Non fai falta que mo diga. Ata logo, Horacio. Ata logo, moitísimas grazas. Adeus. Don Crisanto! Non intento negar o que acabo de falar co bispo. Esquecío, amiguiños, que era. E non cambie de tema. Eu que lle pedín, eh? Faga memoria, dígame que foi o que lle dixen eu co tema das sedes. Trátasme como se fose un inútil. Dísenlle que se estivese quieto. Quieto, que xa me encargaba eu. Pois non te encargaches. Eu non ia quedar de brazos cruzados. Insistiñe en que non metese nisto o bispado e vostede que é o primeiro que fai. Chamar o bispado para levarme a contraria. Foi por axudar. Pois a próxima vez intente axudar quedando quieto e calado, sí? Xa, claro. Como a perna xa teño escangallada, ahora has querer tamén que poña unha buceira. Non teño tempo para choros que xa teña que estar na igrexa. E para que? Quedei con Laura, parécelle. Parece, mame, pareceme non aparecer. Ui, que mal lle sentou do bispado, eh? Se estiveches escoitando. Falan tan alto. Anda, vai polo coche. Ai, eu a igrexa non o levo para espialo, eh? Non digas parvadas. Imos a Santiago, que teño que ver o bispo. Pero vostede non oíu a don Horacio. Oi, que leria. Se tes cargo de conciencia, xa te confeso polo camiño. A la viña, pule. Papá, papá, papá. Papá, que grande eras. ¿Eh? Pero que ben o disimulaches toda a vida. ¿Eh? Absorbido pola dereita. E con esa amizade absurda co caudillo. Cona, papá. Moita merdiña me fixeches comer, eh? Va. En fin. Pero agora aquí me tes. Traioche rosas vermellas para ti. A cor da revolución. Vale, toma. Sí, sí. Porque grazas a ti, os curas de Louredo. Oiches ben, digo Louredo. Le van a clara de carallo. Van a acabar todos na cadea. Por traficar con material roubado. Así son as cousas, papá. Que grande eras, carallo. Que grande eras. Pero é tan grave que chamas o bispado. Non, pero se chama na realidade non importante. Non é un problema. O problema é que don Crisanto fai sempre o que lle peta. Sen facer caso do que lle digo. Xa. No caso que estuve empezando a fartarme. Pois mira, eu en África tiven problemas máis dunha vez. Porque o xefe da tribo se negaba a aceptar os consellos dunha muller. Pois eu moito de muller non teño, pero don Crisanto foi o xefe da tribo durante moitos anos. Sinto que esteas pasando un mal momento, home. Non, muller, pero sei isto sempre así. No fondo estás encantado. En serio, véxote moi ben.
supoño que ao final sempre acaban pesando máis as cousas boas. Debo confesar que houve unha época na que recei para que se che fose a vocación. Supoño que a ninguén lle gusta que o mozo a deixe para meterse cura. En aquel momento case prefería que marchases con outra. Eu sei que cho fixen pasar mal. Está superado, home. Mira, agora podesme pasar destas gratis, non? Salvaste que estás a consagrar. Da miña boda, que? Ainda non me dixeches nada. Debites avisarme desta visita, Crisanto. Vos estou moi ocupado. Non lle vou roubar moito tempo, monseñor. E vostede está seguro que eu podo estar aquí? Está caladiña, queres? Verá, eu queria lle preguntar polo tema das sedes. Outra vez. Horacio sabe que viñaches. Pois él... Ele tamén está moi preocupado polo feito de que poidan ser roubadas, monseñor. É que o son. Polos cravos de Cristo. E vostede está seguro? Ai, perdón, ilustrísima. Acabamos de dicir. Hai constancia de que dúas sedes presidenciais foron roubadas hai 40 anos do mosteiro de San Fide Monferro. San Fide Monferro? Ai, Virxen Santa, entón teñen que ser as nosas. Ese castrón de Delmiro. Pero se foi o pai, home. Tanto ten. Ou nas uñas ou nos pesas de imitar a quenes. Ah, niso leva razón. Non sei moi ben de que falades, pero as sedes hai que devolvelas. Despois de tanto tempo, monseñor. Nunca é tarde para enmendar un erro. Pero nós non sabíamos que eran roubadas. Iso líbravos da culpa, pero non soluciona o problema. E agora, se me desculpades, estou moi ocupado. Espera un momento, monseñor. Crisanto. Eu non quero incomodalo, Deus me libre. Pero é que a igrexa de Santo Antonio de Louredo cumpre dentro de pouco 300 anos. En dúas semanas, eh? Para nos é unha data moi importante, sabe? Sobre todo para Horacio. Ele está poñendo moita ilusión na celebración do terceiro centenario. De feito, foi súa idea de restaurar as sedes para que todo estea perfecto na igrexa. Estades a tempo de mercar outras. Horacio vai levar un bon desgusto. Últimamente xa levou moitos golpes. Meu padre. A enfermidade da nai. Menos mal que a señora vai mellor, eh? O do tío, coa súa mala cabeza. Sí, tamén. Crisanto, que me queres dicir con todo isto? Pois, que ten que haber algo que vostede poida facer no asunto do roubo, monseñor. 40 anos dan para esquecer moitas cousas. E quero unha nota de prensa informando da denuncia contra os curas. Pero alcalde, non chega cun Delmiro responde. Nada de localismos. Isto teñen o que saber ata no Vaticano. Ah, e a nota de prensa quero a políglota. Ai, mamá. Alcalde, que os curas non son o teu único problema. Hai que resolverlo da estrada con Ferrans. Primeiro están os corvos. Nunca pensei que xa iría a dicir eso. Van ser a vergonza nacional, Josito. E quen os vai poñer a cruz en riba? Eu. Eu vou ser a cruz dos corvos. Delmiro xa podemos respirar tranquilos. O roubo das sedes está resolto. Ves? Prenderon os corvos. Pero se ainda non pillamos a denuncia. Quita daí o obispado quixo doalas, pois, a igrexa de Louredo. Pero os sofás eran do mosteiro, non? Sí, pero o bispo apiadouse de non sei como ele é o que manda. Manda carallo co pai de todos os corvos. Iso non é único, eh? Unha fundación privada vai pagar a restauración das sedes. Como dis? Pois tamén foi decisión do obispado, eh? Sí, sí, sí. Así co que rompeu don Crisanto... Vai nos a ir gratis. O amaño gratuito. Maite, Maite. ¿Eh? Que che parece? Para que despois fales así da igrexa e do amarrados que son. Maite, a ti quen che paga? A min. A min o concello. Concello laico, non? Pois deixa de cacarexar polas esmolas alleas. Pero... Pero o regalo é para toda a vila, Delmiro. Pero a culpa é túa por fedellar no que non te importa e a próxima vez que collas un encargo dos curas, abroche un expediente.
non chore, muller, non chore. Acona, Josito, acona. Non vai o plan A tomar polo cu. E temos plan B, porque non me dixaste de que vai. Ainda non o sei, pero velo aí. Ainda non podo creer que estive no obispado, E non foi tan difícil convencer o bispo, biches. É que falou con tanto sentimento, que era capaz de abrandar un penedo, don Crisanto. Non é para tanto, muller, non é para tanto. Só fixen o que me pedía o corazón. Menos má que lle fai caso a algo. Porque eu pedinlle que non se metese, e xa ve. A ti que che pica? Non o vai a entender nunca, non, don Crisanto? É o único que entendo. É que mentes ti quedabas aquí laiándote, eu solucionei o problema. O problema tocábame a min. Pois aprende. É porque o bispo andaba apurado. Que se chego a ter 5 minutos máis, ainda lle saco cartos pro aniversario da igrexa. De verdade, don Crisanto, ten que parar con isto. Con que? Con enredar as cousas. Con desautorizarme, con facer o que lle peta sempre sen respetar o que pensan os demais. Será o que pensas ti. O que vostede diga, que máis ten. Don Horacio non rematou la cea. Non te lle fame. Para quen non quere, teño moito. Que nunca haxa paz nesta casa. Para min non mires. Que foi el quen empezou. A tipa diz que foi moza de don Horacio. O locura este coas mulleres, Emilio. Chámase Laura, traballa nun... Pera, diz que vai casar cun de Médicos en Fronteiras. E onde van vivir? En Jipilandia. Non, ela, medio que nada, ten que ser. Porque mira que é revirado irlle pedir a unha esmozucura que te case. Seguro que lle quere pasar polos fociños que atopou un home de verdade. A ti non falas moito, alcalde, que ainda te podes ver nunha igual. Carallo dis, anormal. Home, imagina que apareceu unha estúa para que a cases polo civil. Imagina que vas tomar polo culo. Debería che dar vergonza. A min, por que? A teu cura ten máis quilómetros que a ti. Vergonza é que xa está todo o mundo comentando a xogada. Va, tamén pode negarse a casada. Carallo, as amostracións xa están postas. Postas onde? Non se poñen esas cousas, no tabuleiro da igrexa. Non se nota que non vas, Pois empezarás por aí, Zoupón. Veña, quero probas. Pois vai alá, están á vista de todos. Non, vai alá non. Vai alá non. Quero que vayas ti ou grabes todo coa cámara do concello. Pero iso para quê? Para o plan B, Josito. O plan B. Móvete, cona. Que merda é? As amostracións, alcalde, non me pediches ti. E onde se supón que están? Na igrexa, onde van a estar? Aquí a igrexa non se ve. Podería ser en Louredo ou na catedral de Santiago. Claro, Josito, claro. Primeiro tens que sacar un plano xeral de referencia para situar o espectador no lugar dos feitos. Logo xa te centras no que lles queres ensinar, pero deixando que se vexa un pouquinho a igrexa, que xa sexa por lá polo fondo. E logo xa vas o que te interesa, home. Xa viches Almodóvar? Che, que eu non son gay. Iso habería que verlo. E onde sacaste todo iso? Eu saco fotos de cando en cando. E sei que se traballa así. Xala, agora que sabes como se fai, coñelo o vídeo e grábalo de novo, por inútil. Pero el caldo cocino non é o meu. O teu non é nada, Josito. O teu non é nada, veña. Ala, e ti, vai con el. Eu, para que eche? Para asesorar, por artista. Non te ofendas, pero teño outras prioridades, eh? Eu veño por falar do da limpeza das cunetas. Pero podemos falar mañá. ¡Josito! ¡Josito, espera! As cunetas. Pero ábreme iso plano, Josito, que se ve xa igrexa toda, non me se esas chapuzas. Anda, carallo, que hai que oír de algún oxinto. Tanto non, que quere sacar só o ceo. Mira, miñato, eu doullo para diante e xa está. Dame sí, para que logo del mire nos poña pingando. Pero xa vai facer igual, ó. Vamos aquí media hora e ainda non fixamos un plano, eh? Eu teño máis vida que esta. Que facedes? Nada, don Horacio. Estamos sacando uns planos así da vila toda. Mandou-nos o alcalde. Tamén quere planos da igrexa.
Sí, porque é para un vídeo de promoción turística. Sí, ten que seguir todiño o que temos, ainda que non sexa laico. Que non diría. De dentro da iglesia tamén queredes? Non, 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 desde aquí chega de sobra. Como vexades? Pero como se che corre decirlle que nos mandou o alcalde? Oh, se che parece, digo que é para a miña biblioteca privada. O cura para o Pois precisamente por iso. Veña, grava dunha vez e riscamos de aquí. Era eu que quería darlle para diante, pero ti nada. Veña, a piñerlle pegas ao plano. Porque a igrexa non estaba centrada. Pero me sique a nosa, non? Pois eu dou o botón e punto. Este me gusta un carallo, eh. Vamos de aquí, miña. Vamos de aquí. Hasta logo, guiño, do Horacio. Hasta logo. O bus es una flor de cabeza coa cámara. ¿Dónde está o plano da igrexa? Non nos deu tempo, é que cachou no dun Horacio. Que non é dun Horacio? Pois a cara de Loal tamén que lle daba máis realismo. Alcalde, non o ves, o cura sabe o todo. Hai que cambiar o plano outra vez. Te comiches cogumelos salvaxes ou que? O cura non sabe nada, ou agora é adiviño. A ver, o fondo da cuestión igual non o colleu. Pero algo mentou, iso seguro. Sí, que nos mirou mal, alcalde. Digo xo que non crio unha palabra sobre o vídeo turístico. E menos cando lle dixeches que o alcalde tamén quería que saíse a igrexa. Iso tampouco vos lo crié eu. Ademais, Delmiro, para que queres o plano ese? Sendo pon un viño tacalado, anda. Sí, estou na miña casa e falo o que me peta, eh. Cando non está Lidia. Iso agora que non está deixo o pobre que se expresio. E ti con Moncha pasa algo parecido, así que non vais de sobrado. Cago en tal, eh. Volved a igrexa e traedeme o plano xa. Pero, alcalde, o cura seguro que lle contou toda a dun crisante e se corre nos aboirazos. Di que si, Josito, eu tampouco vou. Banda de inútiles, carallo. A ver, don Horacio, aquí pon que debemos adorar a Dios. E os santos, que? A eles tamén os adoramos. Que algúns son moi abogosos, Mancha. Non, no, esperen. San Benitiño para as espunllas. San Brais para a gorxa. Santa Lucía para a vista. Santo Antonio para que atopes o que perdiches. Ou para que te mande un mozo. Pois daquela contigo moito non abogou. Claro que ese sería un milagre de moita casa. Prie, por favor. De ter un como que te mandou a ti, é mellor quedar solteira. Pero que empeciosa. Non empecen que as mando para casa. Como colla a boina e des ter que pregarlle a San Pantaleón para que vos pasa dor de cabeza. Ben, moncha, os santos son intermediarios. Cando lle rezamos, o que lles pedimos é que intercedan por nós diante de Deus. Perdón, eh? É que esquecime de apagalo. Pois corta xa a chamada, para que poida seguir don Horacio. Sí. Moncha, das cos corvos. Un momentiño, eh? A ver, Delmiro, un respeto que acabas de interrompernos. Mellor esperamos a que acabe, non? Estás con eles ou non? Sí, claro que estou. Onde queres que estea? O vello está con vos. Sí, Delmiro tamén está. Moncha, a pregunta dos santos fixéchela a ti, eh? Sí, bobo. A ver, Delmiro, a que ven tanto interese? Delmiro, Delmiro, non me colgues, eh? Porque non o soporto. ¿Qué? Os curas están na casa. Como volvades en o plano, esta vez corto vola pirola. Pero alcalde... Entendido. Vamos, Josito, que isto son palabras maiores. Delmiro, puñeche un viño. Pobre, anda, pobre. ¡Josito! Esa cabeza mola. Aí, aí, aí. Saca outra vez as amostracións e listo. Miña to. Madriña querida, se pensei que non daba acabado con isto nunca, eh? Moi pesadinha está Delmiro co tema este. Está calado. A ver se desta queda contenta me deixa en paz. Oiches, Delmiro, para que quere isto? Non vídeo, xa cho dixen. Me xa, para un vídeo contra os curas seguro. O que eu non entendo é que dan lle fai sacando as amostracións. Que decides que lles facer contra os curas? No, nada, Amelia, nada. Como que nada? Se acabo de oírvos. E ti que? Delmiro, que quería agora? Estaba escaladiño. Eu non sei nada, a cámara non é miña. Que cámara? Non hai cámara ninguna. Trae iso para aquí agora mesmo, Que don Horacio e don Crisanto son sagrados, oíste? Ai, iso para vos que son descrentes, pero non somos laicos de todo. E a calde non te digo nada. Laicos, e vos quitaré o laicismo a lapadas, oíste? Oi, coñado, Amelia, que te vas bancar.
¡Bandidos! ¡Vides a casa de Deus a atacar os seus servos! ¡Ay, non! ¡Casa de Deus! ¡Nos que abra a porta! ¡Xa, xa, xa, para ali! ¡Xa, xa, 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 xa! ¡Eita por riba! ¡O peteto! ¡Porcos, más que porcos! ¡Oh! ¡Así vos que ingredes de inferno! ¡Bandidos! ¡Bandacidos! ¡Oh! ¡Ay! Bueno, menos rí. Te confío en moito. Eso me gusta que se me amenaba. Eu a iglesia non volvo, poñese como se fose. Próxima vez volvo a cámara. Ai, que carallo. Hai que recoñecer que Amelia sabe zorrar, Ni na vimos chegar, alcalde. Apareceu de repente, sen facer ruido. Pero ata que ela aparece, os planos son perfectos. Con que lle cortes aí o final, non se toca nada, nada. Isto é xusto o que eu quería. A crúa realidade, en vivo e en directo. En directo levou unas cosito. Ademais, temos lo grabado. En levando o guión escrito. Pero, alcalde, xa é todo movido. Que eu intentaba que non me quitase a cámara. Chámanse planos subxectivos, Josito. A ver se aprendemos, home. Mira, tú, non me toco nada vos planos. A min, déxame tranquilo, que eu sou o máis interesado en deixar tranquilos os mortales. Silencio, silencio. Con isto imos acabar cos curas. Pero, alcalde, eles non saen. E se queres que saia, antes que pagalo. Doble risco, doble prezo. E pensas que te vai soltar algo polo vídeo, va, listo. De que lado estás? Esta é a constatación de que queren ocultar algo. Envían os seus sicarios contra aqueles que investigan os delitos do clero. Alcalde, Amelia xeño ten, pero o sicario non chega. Dime que corrías. Amelia. Amelia está asegurada. O que? Investígao. Seguro que estás en contrato e sen cotizar. Outro delito. Ala, xa estamos cebándonos con máis débiles. Oh. Tens algo que dicir? Non, no, a min dos mampare, pensaba. Curas queren ocultar a súa vergoñenta verdade, pero para iso estou eu aquí, para quitarlle a careta. E para rematar dunha vez por todas o que empezou o meu pai. Sí. Papá, papá, papá. Desta nada nos poderá deter, papá. Iso do pai de que vai? Eu xa nin pregunto. Ai, outra xornada perdida. Ven por riba de cloclo. En principio, en dúas semanas as sedes estarán de volta, restauradas e como novas. Que ben que se encargo bispado, porque claro, aquí non teño tantos medios. Ainda se fixeches moito. Agradezoche de veras o teu esforzo, Maite. Grazas. A verdade é que tive moita presión. Claro, como estaba todo o mundo falando das sedes. Falando das sedes e falando da súa ex, Vaya, vaya. Don Horacio. Sorpréndeme a falta de vergonza en algún axente. Supoño que non estará facendo autocrítica. Ustedes siga, Siga facendo chistes. En vez de mostrar remordementos polo delito que se cometeu na súa igrexa. Se se refire ao asunto do roubo das sedes, non se moleste. Está solucionado. Pero se o bispado doulle a igrexa de Santo Antonio del Miro. Iso son minucias, Maite. Falo das amoestacións. Perdón? Temos datos persoais dunha tal Laura e un individuo masculino colgados á vista de todos. O escarnio público. Ai, del Miro, pero que escarnio, se van casar. Iso vulnera a lei de protección de datos, pero xa vai sendo hora de que alguén lle pare os pesos da súa raza. Penso denuncialo. Pero vostede estás escoitando, del Miro. O que día, unha parvada. Del Miro, mira que as fixeches grandes, pero esta... Tenho o seu pescozo debaixo do meu pé. A lei de protección de datos é implacable. Eu non lle digo que non, Delmiro. E tamén teño probas de que enviaron a súa criada para silenciarme con violencia. Agora sí que me perdín. Pero fallaron, claro. E agora veño eu, de fronte, sen medo e coa lei na man. Mira que deixar unha muller así para meterse a cura. Iso é que ten unha vocación moi grande. Así é todo, Lidia. A rapaz é guapa, guapa, eh? É dache, que non vou deixar que blasfeme se sendo. Non é blasfemia, muller. É incredulidade. Cando Deus chama, un vai e punto. Pois a mí se me chama con unha moza así, pago moi xurdo. Eu de acordo pelo será unha fixación particular de don Horacio. Pero o que acabo de dicir das blasfemias? Muller, non me dirás que non é casualidade que tanto iría como esta... Teñan o mesmo pelo. O señor cura é un cura.
E a cor do pelo da xente non lle importa. Era un comentario, vaya. Pues podías ir rezar o rosario. Pois na igrexa non vai ser que está fechado. Si, tú non me deixes coa palabra na boca que estou falando contigo. Que te virou ao baño. Ai, vai, meu rei, vai, non aguantes que iso é malísimo. Tú non me leva aguantado. E as amoestacións non se poden quitar. Non, non, é o procedimento que hai que seguir. Pero non pasa nada, eh? Se o alcalde non o entende, é o seu problema. Va. Non creo que consiga nada, eh? Pero sinto causarche tantas dores de cabeza. Non, non, pero se non é ti. Son eles. Eles? Os seres que habitan esta vila. Están mal da cabeza. Tampouco é así, non? Bueno, en serio. As veces pregúntame se fixen ben en quedar aquí en lugar de marchar cando tive a ocasión. A ver, eu entendo que este día se xan complicados co de Don Crisanto e agora todo isto, Horacio. Pero... Levo aquí máis de 2 anos e non pasou ni sequera un día que non fose complicado. Eu sei que pode ser un pouco duro, pero é que aquí a xente non é normal. Veña, Horacio, non podo creer que fales así. Laura, xírate. Hola. Hola. Lidia, es que no hay papel. Sí, no. Hola, Iria. Son Horacio. Supoño que xa estás dormida. Son chamada para saber como che vai. Hai moito tempo que non falamos. Se tes tempo, se che apetece, faime unha chamada. Vale. Espero que estés ben. Un bico. A nosa vida é como unha corda e ás veces parece que alguén tira dela para probar ata onde aguanta. O segredo da felicidade está en saber canto pode dar de sí, porque non hai corda que sobreviva a unha tensión constante. Xa vou. Hola, Laura. Hola. Pasa, hola, bons días. Preparada? Sí, deixei o coche prendido. Imos. Entón non van comer na casa. Sí, sí, seguimos dar unha volta polos sitios máis bonitos do concello. Ah, pero eses son moitos, eh? Agarden que lles preparan uns bocadillos ou algo de froita para levar. Non, non se preocupe, Amelia. Non é necesario, estaremos de volta enseguida. Mire que non me custa nada. Ande, marche, que Don Crisanto xa me encargo eu, veña. Está segura, Amelia? Claro que sí, antes de que baixe, veña. Marchamos. Veña. Pula. Marchamos, veña, até logo, moitísima gracias. E vayan con cuidadiño, eh. Espera un momento, home, que xa vou. Xa vou. Ay, desta Delmiro sí que se está pasando. Eu xa non sei de que estas sombras. Eu con Delmiro xa estou curada de espanto. Non penso declarar en contra de Don Horacio, eh? Ata aí poderíamos chegar, que va? Como detalle bonito, non é? Pero tamén había tempo que non vía o alcalde tan entusiasmado. Pois se quere divertir, que xoga a petanca. Xa, eu penso que non vai a topar abogado que queira defender. A que ten que aguantar é a pobre de Moncho. Que crudio tocou con ese home Xesús.
Mollar ningán é perfecto. Ti casi, meu rei. Pero é que eu tive unha sorte contigo que me dan ganas de paparte. Ay, cuidado, pero como entras así, os? Ay, o que pasou? O que, o que, o que? Tranquilo, Sindo, tranquilo. Que foi, ó, falo dunha vez, que? Don Horacio é... é rapaza. Sí. Que miñato, que? Tiveron un accidente na estrada de Ferraus. Ay. Para quieto xa, Josito, cona. Chama ao hospital, a ver se din como está don Horacio. É que está moi malino, eh? Sí. Que carallo facía camiño do monte coa súa moza? Ex-moza. Entre Iria e a moza de agora non dá feito. Ex-moza, eh? Se o señor Bispo non lle importa? Ala, chúpate esa mona. Sí. A ver se vou ter que ir aí. A que non te atreves? A que sí. Máis vale que sobre que falte. A nosa única esperanza é a moza do cura. Ex-moza. Ex-cona. Adelmiro, que lle dean. Alcalde, non me fodas, eh? Mandácheme ti. Acabáramos. Confiamos profundamente en que non sigas adiante, que denuncia. Pero que denuncia? A que din que vai poñer o petapouco do alcalde ou a que lle imos poñer nos a él? Pouse o primeiro mártir laico da historia, cando se coñezan as circunstancias do accidente. Non se van coñecer. Ai, cando yo conte a Lidia. Delincuente. Que non nos pode levantarse a vou eu aí. Non te acheguis a él, que non respondo, eh? Comunista, matacuras. Pero que vos pica agora? Delmiro, dimisión. Mira, tomás comigo. Ah, si, sí, polo carallo arriba, quita de aí. Non vou dimitir. Delmiro, dimisión. Estou sendo un traidor de merda. A ver se te escollo os dos. Tive unha cara de suicida, o que é? Porque o que é, de Loureiro? En a que leve sotana non o toca ni Dios. Sublime, padre, sublime.